Ben, agora é o turno de Isabel González Blanco, candidata polo Partido Socialista á alcaldía de Carballedo. Benvida. Gracias. Bueno, vamos a comenzar facendo un repaso do que foron estes 4 anos de goberno en Carballedo. Pois os 4 anos de goberno, eu diría que máis que goberno, foi un desgoberno, porque en realidad en 4 anos pouco se fixo. E a parte de non facer, ainda perdemos o que tiñamos público, como era a guardería, que facía que se sentara a población, pois quedamos sin ela, perdémolo. Así que menos servicios sociais que antes. Menos servicios sociales que hai 4 anos. Únicamente, o único que se fixo nos últimos, diríamos que se gobernou nos último mes, foi botando cemento. Eso xa é sabido por todos os concellos do entorno, que incluso saliu na Voz de Galicia. Pero iso realmente é efectivo? Bueno, pois o alcalde dalle resultado, porque leva moitos anos con maioría absoluta. E é as políticas que máis ben fai sempre. Bueno, ti eres a membro do Partido Socialista na oposición do Concello de Carballedo, perdón. É moi difícil facer oposición nesa situación de minoría tan abismal? Bueno, a ver, cando entrei por primeira vez, que foi hai 4 anos, pois sí que levaba medo, porque unha persona sola en frente de 9 concelleiros, pois sí que iba como un pouco, ademais percibíase muchísimo máis medo do que percibo xa agora. Entón sí que iba un pouco asustada, pero vendo o que era o goberno, os 9 membros da oposición, pois entonces sí que me envalentonei e penso que acabei moi ben, sin medo ningún e sin temores de ningún tipo. Así que estás orgullosa do teu traballo? Estou moi orgullosa de haber estado estes 4 anos, porque penso que me podo deitar coa conciencia tranquila de que fixen unha labor moi importante. Ben, e que me dis do equipo que levades para estas eleccións do 24 de maio? Pois o equipo que levamos para o 24 de maio, eu diría que é un equipo sin complexos, que non debe favores a nadie e que están aí para traballar en favor de Carballedo e da xente de Carballedo, que é o único interés que temos. Ben, supoño que levas tamén xente un pouco representando os distintos sectores, non? Sí, representamos todos os sectores, hai funcionarios, hai médicos, hai gandeiros, hai jubilados, que entre los encontro meu, funcionarios xa dixen, levamos todo tipo de administrativos. Correcto. Bueno, a nivel de desenvolvemento económico, que se pode facer en Carballedo? Cales son os verdadeiros problemas que impiden que Carballedo realmente sexa un municipio atractivo, onde se poda vivir realmente de maneira agradable e cómoda? A ver, eu penso que se debía de potenciar máis, porque os sectores principales e do que se está vivindo é o gandeiro. Entonces, eu penso que está moi desprotegido. Habría que empezar a facer unha concentración parcelaria, que se promovera xa desde o Concello, se actuara nas distintas administracións, pero é importantísimo, porque seguimos tendo un minifundio que impide muchísimo o desenrolo do campo, porque son fincas pequenas onde xa non pode entrar a maquinaria, bueno, que todos son problemas. Así que crees que hai que unirse? Hai que unirse, e despois outro problema que ten o sector turístico, tamén porque somos unha porta á Ribeira Sacra, entón eu penso que aí tamén, bueno, a ver agora o que... Que se pode facer nese ámbito no sector turístico? Que consideras? Que levades no... Promocionar, eu penso que hai que promocionar todas as rutas de senderismo, de románicas, que temos importantes monumentos. Considerades desde o PSOE que é unha vía para crear riqueza? Sí, en todo o Concello, porque nós temos unha zona, a zona dos Peares, esta mesma zona de arriba, pois son sitios importantes de Carballedo. Ben, un dos problemas de Carballedo, como outros tantos municipios do interior de Galicia, é o tema da fuxida de xente, sobre todo xoven, de valor humano realmente, non? Que se pode facer? A ver, o problema que teñen os concellos, e sobre todo os pequenos, é precisamente o despoboamento. Entonces, Carballedo, o Concello, que é o Concello, nunca apostou por o sector público. Entonces, que pasa? Que a xente maior morre, porque iso é lei de vida, nacemos e temos que morrer. Entonces, esa xente tamén, por desgracia,
hasta ahora tuvo que morrer sempre fora do seu entorno, porque non temos un centro de día, non temos unha residencia, e que non temos nada público. E despois, a outra parte, os novos, que son os que sí poderían, aunque foran traballar a outros concellos limítrofes, sí que poderían quedarse na súa propia entorno, no seu propio entorno, pero que pasa? Que unha guardería que tamén tiñamos, que facía que deixaran os seus nenos ao cuidado das guarderías, pois tamén se teñen que marchar porque se teñen que ir empadronar a outros concellos, porque teñen que ir levar os nenos para irles poder traballar. Por lo tanto, faltan servizos, medís, servizos públicos, sobre todo. Que propoñedes no vosso programa para mellorar esa situación? O que propoñemos é que xa unha residencia con un centro de día, unha guardería, xa eso non se pode agardar máis. Eso, para min, son os principales motivos. O que dis ten sentido común, parece que todos deberían estar de acordo, non? E, de feito, constame que algún outro o está. Por que é tan difícil poñer a todos de acordo? Pois non o sei. Eu, cando cheguei, xa che digo, hai 4 anos, sei que había uns proxectos que estaban feitos desde o 2010, que estaban metidos no queixón. Entonces eu enterei, bueno, por os presupostos, que había un proxecto feito desde o 2010, e eu sí que, a través dos que nos representan no Parlamento e na Diputación, pois sí que promovín sacar eses papeles do queixón e mandalos á Xunta de Galicia a ver cal era o impedimento que nós tiñamos para non poder poñer en marcha esa residencia. Vamos a falar agora de algo que a min me xenera moito interés, non? Que é a participación política da xente, dos cidadáns. Consideras que a xente realmente está interesada pola política do municipio de Carballedo, neste caso? Eu penso que non. E como se podría facer para que realmente foran activos neste ano? Bueno, a ver, eu estou traballando precisamente neso, para que vexan que política, que a persona que nos dirixe ou que nos rixe, que é un servidor público, que nunca é esa persona a que por cumplir coa súa obligación, que é obligación, o que se dedica á vida pública ten obligación. Entón, a mí pareceme que esa persona ten que estar ao servicio dos cidadáns, e non ao revés, que os cidadáns señan os que esteñan ao servicio desa persona. E eu penso que en Carballedo é como funciona a cousa, que non saben ben o que diferenciar o que é deber, o que é obligación. Entonces toman as obligacións como se foran deberes, pero que é unha pescadilla que morde a cola e que sempre está todo ao revés. Desde o Partido Socialista, por tanto, apostades pola transparencia, verdad? Por a transparencia total. E, ademais, porque os políticos, eu sempre digo que eu que non son política, que eu que son unha persona que sí que me gusta a política, pero que non a teño como medio de vida, senón como maneira de vivir. Vamos falar agora tamén dos máis maiores, dos ancianos, da xente máis maior. Consideras que en Carballedo están nunha situación desfavorable? A ver, eu sei que hai unha lei de dependencia que precisamente promoveron o goberno de Luís Rodríguez Zapatero, pero que a Xunta se desentendeu casi por completo dela, sempre con eso da crisis, pero eu penso que non é iso o motivo, porque diñeiro hai. En Carballedo tuvemos un superávit de 400 e pico mil euros, no, 300 e pico mil, perdón, casi 400 mil. Extraordinario, non? É extraordinario, bueno, nun concello pequeno non sei se será tan extraordinario, porque durante estes 4 anos subironse moitos impuestos que a mí pareceme que foron excesivos, como o recibo da auga. Bueno, todo depende de como se invirta ese diñeiro. Claro, ese é o problema, que a min agora ese superávit parecíame moi ben, pero, por exemplo, para facer ou para construir servicios públicos, pero non para botar aí todo en cemento un mes antes das eleccións, e que non igual para todos. Considerades desde o Partido Socialista, entón, que ese diñeiro pode servir para invertir en determinados, non sei, infraestructuras ou que sexa, para logo retornar riqueza ao Concello? Ao Concello. Pódese facer? Sí que se pode facer, como non se vai poder facer. Como? Que propoñedes? Eu faría. Onde invertiríades o diñeiro? Como faríades? Sobre todo, eu invertiría, mira, no sector público, como é a guardería, como é a... Para fixar xente, a gardería, para fixar xente, a gardería e o noso centro de día é residencia. E quizáis para facilitar a labor emprendedora, como
crees que se podería dar axudas Tamén se pode dar axudas a emprendedores, sobre todo xóvenes? De feito, a Diputación si o está facendo, está promovendo o ben emprego, está apoiando as pequenas industrias, tanto do campo como de todos os sectores. Iso é o que vimos facendo desde o goberno socialista. Moi ben. Bueno, entón, vamos a facer un resumo. Por que os cidadáns de Carballedo deberían votar a vosa candidatura? A ver, pois a nosa candidatura, eu penso porque, en primeiro lugar, porque temos necesidade dun cambio. 32 anos cunha mesma persona, eu penso que xa é deixadez, e que é falta de interés. A parte que é bon por ciudadanos o cambio, porque son novas propostas, son novas ideas e son novos impulsos tamén. Eu penso que o alcalde xa o vexo como algo desganado. Estarías disposta a negociar unha coalición para formar goberno? No caso de que non haxa maiorías absolutas. Nós estamos traballando para ganar a alcaldía, non che quepa a menos duda. Entonces, eu de momento estou a ganar, non a pactar. Moi ben. Con respecto a un plano máis personal, bueno, ti eres tamén moi activa, sobre todo no ámbito das mulleres rurais, verdad? Esa é a miña pasión. Que se pode facer aí, máis aún? A ver... Ti coñeces moi ben eso. Sí, bueno, as mulleres rurales levamos 8 anos, ou 8 e pico, xa, non, 8 anos debemos de levar, e é increíble o que se leva feito e sin diñeiro. Porque a cuota mensual que teñen as mulleres rurales son 10 euros ao ano. Fíxate se administramos ben, que ainda temos a parte, a veces dámosles unha cena que facemos ao ano gratis, que é onde se presentan as contas, facemos viaxes, que ainda agora fixemos estes días á Costa da Morte, todo por aí a Camariñas, Muxía, bueno... Consideras que a xente aprecia toda esa labor? Sí, eu penso que sí, o que pasa que despois, cando é o momento das urnas, pois non sei o que pasa, que aí sí que non se notan, bueno, é a segunda vez que me presento, pero aí sí que xa é outra cousa. Bueno, tamén teño que dicir que a asociación é a política. E por que decidiche estar en política, entrar a tope en política? Porque me gusta a política. Ya nunca me pude dedicar a ela porque eu fun gandeira durante 30 e pico anos, fun emigrante, bueno, teño unha vida completa porque xa teño 66 anos que vou cumplir dentro dun mes. Entonces hai 4 anos que o decidín porque, bueno, por salirme da vida de gandeira e como me gusta participar ou dedicar parte da miña vida aos demais, pois parecíame que a política, facendo unha política distinta, non caciquil, porque a min pódeme chamar quen sea do Bloque, do PSOE, do PP, e me piden un favor. Se eu lle lo podo facer, xa sabe que contan comigo a calquer hora do día. Apostas pola política do ben común. Do ben común. Para todos. E é a que estou facendo. A política do ben común é para todos. Bueno, pois con estas palabras vamos a dar por rematada esta entrevista. Foi un auténtico placer e moita sorte de cara ás eleccións do 24 de maio. Moitas gracias a vos.